Ola, amigos e amigas. Esta noite vou a unha festa de disfraces terroríficos. Eu vou disfrazada de bruxa. Outros van de vampiro, de demo, de Frankenstein, de momia. Hola, Olinda. Oh, vas disfrazada de bruxa. Ja. Sí, vou a unha festa de disfraces terroríficos. Eu vou de bruxa. Outros van de Frankenstein, de demo, de momia. Oh, Olinda. Non che cheira raro? Raro? Pois non, non me cheira raro. A que che cheira a ti? Pois a min cheírame a home lobo. Pero como che vai cheirar a home lobo? Sí, a home lobo. Cheira a home lobo. Pero como vai cheirar a home lobo, Braulio? Pois cheira a home lobo porque anda pola casa un home lobo seguro. Igual se agochou no armario. Mamá, hai un home lobo solto na casa. Ben, Olinda, Olinda, era unha broma. Ja. Eu vou ir á festa de disfraces terroríficos disfrazado de home lobo. Ja. Ei, Olinda. Os Bolechas. Cabazas terroríficas. Tes medo ás cabazas, tatá? Esta é unha cabaza de Halloween. Fixémola na miña escola. A que dá medo? Oh! Son a bruxa curuxa! Oh! Bo. Para, tatá! Vasme machucar a cabaza! As cabazas de Halloween son para dar medo. Ti non tes medo porque es un bebé. Pero cando sexas maior, xa verás xa. Oh, ti tamén fixeches unha cabaza do Samaín, Sonia? Non é do Samaín, é de Halloween. Ah, pois na miña clase chamámoslles cabazas do Samaín. Eu tamén fixen unha, téñoa na cociña. Ei, ti tamén tes un calacú, Sonia. Non é un calacú, é unha cabaza de Halloween. Na miña clase chamámoslles cabazas do Samaín. Pois na miña clase chamámoslle calacús. Eu tamén fixen un, teño no baño. Ah, ei, oh, ei, de quen é esa cabaza? Ah, é como as cabazas de defuntos que facemos na miña clase, na... Non é unha cabaza de defuntos, Carlos. Nin é un calacú, nin é unha cabaza do Samaín. É unha cabaza de Halloween. Ah. Na clase de Sonia chámanlles así. Si, chamámoslles cabazas de Halloween. Pois na miña clase chamámoslles cabaza de defuntos. A miña téñoa no balcón. Ah. Ei, unha cabaza de todos os santos. Ai, non é de todos os santos, Pili. É de Halloween. Na clase de Sonia chámanlles cabazas de Halloween. Si, é unha cabaza de Halloween. Eh. Pois a miña profe de música chámalles cabazas de todos os santos. Ah, e a de ximnasia chámalles cabazas do Samaín. Nós chamámoslle calacús. Pois na miña clase chamámoslles cabazas de defuntos. Ah. Ei, teño unha idea. Por que non facemos un concurso a ver que cabaza dá máis medo? Eu fixen unha, téñoa no frigorífico. Ah, vale. Vale, sí. Ben. Empeza Sonia. Mentres ela pon a súa cabaza na mesa, nós marchamos. Pero a miña xa a vistes. Vouna disfrazar. Ben. Ah. Vouna disfrazar de príncipe vampiro. Va disfrazada de príncipe vampiro. Que medo! Ai, que dá medo. Tá, para, tatá! Vasme machucar a cabaza. Ei, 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 agora tócame a min. Veña, marchade, marchade. Vou! Vou buscar a miña cabaza á cociña. Ai, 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 ai. Ai, van mexar co susto. Ai. Ei, xa podedes vir. Que susto! Que terrorífica! Pois a min dáme moito medo, eh? Veña, agora tócame a min, fora, marchade. Veña, imos. Vou buscar a miña cabaza ao balcón. Ah. Ai, con esta cabaza van ter pesadelos de noite. Ei, xa podedes vir. Un zombi! Que espanto! Pareces a veciña do sexto. Ai, é verdade, sí que se parece ao veciño do sexto. Ten cara de zombi. Ai. Agora tócame a min. Marchade. Ben. Veña. Vou buscar a miña cabaza ao frigorífico. Ah! Mamá! Ai, ah, Ei, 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 que pasa, Pili? Ei, onde está a túa cabaza? Fun buscala ao frigorífico, na mesa da cociña vin a cabeza dun zombi. Un zombi de verdade. Aí está. A cabeza dun zombi. Cala, tata, non espertes o zombi. Mamá! Que pasa? Son eu. Veño a buscar o coco de Noa, a veciña do primeiro. Deixouno aquí mentres ía á tenda. Un coco? Sí, un coco. Na escola de Noa fan cocos. Gústanlles máis que as cabazas. Seguro que dá máis medo. Un coco.